En o na entrevista do día, como a todos os verdes, ocupamos na actualidade municipal. Está con o teninte alcalde e vocero municipal Diego Lourenzo Moura. Diego, vos días. Ola, moi bo día. Toca falar do entroido, como non podía ser outra maneira, hai moita non expectación, pero en todo caso unha certa incertidumbre de como vai ser entran esta vindira madrugada novas, unha nova situación recupera esa movilidade nocturna amplía os usuarios de hostelería, en fin, eh, o primeiro, valoración da reunión que tivestes outro día en Xinzo con Lanza e o propio Carnaval da Limia. Ben, efectivamente, a primeira cuestión que se nos plantexaba era, eh, efectivamente, tomar unha decisión ao redor de, de que modelo de entroido queríamos. Non, non tiñamos absolutamente ninguna dúbida eh, de que haber entroido por unha cuestión fundamental, e é que este ano non temos as restriccións que tiñamos o ano pasado. Tamén, bueno, lóxicamente, a situación eh, eh, totalmente distinta do ano anterior, no que ten a ver ca, ca vacinación. A día de hoxe estamos un 95% de, de persoas con pauta completa, e iso, pois, pues, daba un escenario totalmente distinto. Entón, nos o que propuxemos foi eh, acordar co resto dos entroidos do Triángulo Máxico, con Xinzo e con Laza, unha cuestión de criterios mínimos, é dicir, sabendo que a xente ia facer entroido e que nos entendemos que a administración e as comisións, no caso deles, teñen que lle dar amparo a este entroido que ia facer a xente, pois, establecer unha serie de criterios que nos permitisen que houbera, pois, unha cuestión homoxénea nos tres, eh, nos tres entroidos. Non teria absolutamente ningún sentido que verín programase dun xeito e Laza e Xinzo doutro. Por iso mesmo se produce eh, este martes martes pasado eh, esa reunión eh, do, entro, do Centro Dos do Triángulo Máxico donde poñemos en común todas aquelas preocupacións e tomamos unha serie de determinacións eh, bueno, garantistas e unha serie de, de, de medidas bueno, que vayan encaminhadas a minimizar o risco de transmisión da, da COVID. Non? Eso que xa anunciamos pois eh, que ímos a fomentar desde o Concello, desde os Concellos eh, un entroido moito máis eh, de día, evitando as grandes aglomeracións e eh, non permitindo pois, pues, os desfiles e as, e as orquestas, non? Efectivamente, teremos oportunidade ao longo da entrevista de explicar o porqué non, quero dicir, as decisións tómanse, eh, efectivamente, por unha serie de motivos, non por eh, caprichos. Eu poño moito en valor esta reunión porque permitiu, despois de moito tempo, poñer en común entroidos que, que son os máis importantes da provincia, e eu atreveríame a decir, de todo, de todo Galicia, e, e ademais, eh, tamén poñer en valor esa, esa pluralidade dentro das, das reunións. Ali había representantes das comisións, había representantes dos concellos, políticos, además de todos os, de todas as eh, cores políticas, e efectivamente pues, conseguimos uns acordos unánimes sin, sin demasiadas tensións no transcurso da, da reunión. Bueno, hai que decir que eh, o Concello de Berín non proíbe absolutamente nada, e unha serie de eh, pautas que recomenda a Consella de, de Sanidade en función da situación que temos, ou se, si, por exemplo, millonamos un chesquiño, temos 327 contagios activos en Berín, non nada que ver cos 500 de aí ben pouquiño, é dicir, o concello non proíbe nada, Diego. Sería unha contradición mm. enorme que un concello como organizador neste caso e como plataforma eh do Entroido pois pues, prohibise absolutamente nada, non? Lógicamente, nós o que facemos é unha nos facemos unha eh programación, nós non promovemos determinados eventos, lógicamente, porque serían eventos que animarían a unha aglomeración de persoas e e é nosa responsabilidade tamén evitar ese tipo de eventos, pero por exemplo, algunhas persoas preguntaban este de, bueno, pero se si non hai desfile de corredeiros, cigarros poden sair. Non é que poidan sair, é que deben sair, lóxicamente. Ou moita xente pregunta, entonces non hai comadres. Bueno, que non haxa a baixada da raíña, que non a baixada de Don Carnal, e que non haxa esas aglomeracións de xente en San Lázaro e posteriormente na plaza, non quere decir que as persoas non poidan sair a cear e terán, lóxicamente, unha animación musical eh, de rúa xa como vimos anunciando nestes días. O das orquestas, enténdense, porque sería moi complicado... Tener que perimetrar a zona donde actuarse, en este caso a Plaza Mayor, pedir ya pasaporte COVID y limitar muchísimo a Foro. é, é absolutamente inviable o, propio protocolo da xunta que non sei o que nos temos que ir nos vamos a construir eh, unha programación de entroido en base a ese protocolo da xunta como non podía ser de outra maneira e dos acordos que se tomaron na reunión do, dos entroidos do Triángulo Máxico e unha orquesta pois, non deixa de ser un concerto o, aire libre e como tal concerto o aire libre pois hai que eh, acoutalo, sectorizalo delimitalo e pechalo como ben indicabas pedindo certificado COVID e proibindo dentro de ese espacio beber, fumar e comer O que nos implicaría tamén, e non solo iso, sino tamén perimetrar a zona con vallas altas para que non houbera espacios exteriores que estiveran ocupados. E nos entendemos que iso é absolutamente inviable e tamén hai unha cuestión de que iría en contra dos intereses da, da hostelería. Non nos poderíamos permitir perimetrar unha plaza e que os establecementos que estiveran ali non puderan interaccionar coa xente bueno, pues do, do propio entroido establecementos de hostelería que van a ter estes días unha unha xuntanza un pouco para tamén uh, ver un, como vai ser o entroido, vai a haber menú de carnaval, o domingo de entroido cocido nos restaurantes, é dicir a hostelería tamén está un pouco vendo o que pasa nos próximos días, non? Claro, a hostelería, lóxicamente, como organización propia e como, bueno, persoas que están tamén nun determinado sector, eh, teñen, non só teñen a liberdade, sino tamén se deben reunir para ver como enfocan tamén eh, as, súas, eh, as medidas. En todo caso, eh, non o que facemos, como viñamos anunciando estes días, é centrarnos nunha programación de entroido diaria e en movimento, non? Con esas charangas eh, e unha programación que se xa, pois, pues, eh, fin, como decía antes, garantista, eh, que evite esas aglomeracións, que se centre moito máis na esencia do noso entroido e que minimice, sobre todo, pois, o risco eh, de transmisión, non? Pois, con todas esas medidas que tamén contempla pois, o propio protocolo da xunta, non o uso de máscara, eh, etc. Eu creo que as persoas son conscientes, levamos case dous anos eh, de pandemia, a xente sabe perfectamente o que ten que facer, haberá un entroido distinto, pero haberá entroido, e ao final eu creo que o entroido é da xente e é para a xente, a xente sabe perfectamente o que, o que ten que facer, e non simplemente somos unha, bueno, unha plataforma que pon os mecanismos para que a xente poida desfrutar de, de, de ese entroido. Onte, por exemplo, Viana, Vilariño e Manzaneda, os tres entroidos do, do Oriente San reuníronse e dixeron si sí, os desfiles, si sí, os folios, non ten que ver esos entroidos coa co aglomeración que se dá, por exemplo, nun desfile en Berín con 20.000 persoas no centro da vila, non? Efectivamente, unha das cuestións nos que plantexábamos eh, dentro desa reunión dos centroidos do Triángulo Máxico, un dos debates foi a cuestión dos, dos desfiles. Sería unha contradición para nos mesmos decir que non vamos a facer un xoves de comadres ou non vamos a aglutinar a xente nun domingo de corredoiro con un desfile propio e despois permitir que se fixesen eh, os desfiles. Non? Eh, todos coñecemos como son eh, as rúas de Berín e como quedan pois ateigadas de xente neses desfiles que duran, ademais, eh, máis de hora e media. Non? Entón, non nos poderíamos ir a ese modelo e aí acordouse con Xinzo e eles están na mesma posición que neste caso, digamos, que a nivel de desfiles pode ser pois, o entroido que é máis semellante ao noso pois decidiuse eh, non facelo O que si sí, os cigarros van a seiro o domingo de Corredoiro non van a desfilar En todo caso, van a estar no, a saída de misa, tanto na parroquia como na, na Merced. Vai ser un domingo corredoiro, bueno, No igual o da dos anos, pero que se va a ir pareciendo... Claro, efectivamente, o que o que eu comentaba antes, non? Eh, os cigarros poden sair o domingo de corredoiro, non é que poidan, é que deben sair o domingo de corredoiro, manter esa esencia tamén da, da tradición, por ser o primeiro domingo importante no que no que os cigarros eh, se visten e farán pois esa recepción aos ferigreses tanto na parroquia como na Merced, terán espazos para para poder correr sin ningún tipo de problema e eu creo que eh, ese é un modelo o que nos debemos ir que non se organiza un desfile ou que non haxa o domingo de corredoiro un pregón, non quere decir que non non sexa día de entroido e que a xente eh, vaya vai a sair con todas as, as medidas que eu xa comentaba anteriormente. Vamos ter música na rúa, animando os días grandes da festa, os restaurantes me consta que xa empezan a ter reservas para, para o domingo de carnaval, para os xoves de compadres e de comadres, Sí, eu creo que a xente estaba esperando un pouco a ver eh, mm. o que pasaba este, esta semana, non? Nas decisións que tamén se tomaban pois, pues, desde as comisións, no caso de Xinzo e de Laza, e no caso do, do Concello, no, no caso pois, pues, particular do Concello de Berín. Eu creo que se comunicou eh, os acordos aos que chegamos, entón, bueno, pois pues, a xente xa sabe os parámetros nos que se, nos que se pode mover. Como decía, teremos eh, un entroido distinto que tivemos nos últimos anos, eh, pero teremos entroido que é o importante, e, e con todos eses eh, medidas que comentábamos, con toda esa prudencia e con todo ese saber ben saber eh, saber facer ben por parte da, da xente. Uh E -huh. estes días está xa dando os últimos oh, coletazos sobre o do cigarrón, onde os participantes aprenden a, a facer este emblemático traxe da nosa, da nosa festa, non? Si, sí, sen dúbida, é o traxe máis mm. importante que temos e a figura sobre a que pivota o noso entroido, esa figura de, de, de respeto e tamén de orgullo, non? Que, que é o noso cigarrón, e bueno, este tipo de obradoiros o que veñen a poñer en valor é ese traballo, que é un traballo moi artesanal e moi importante, e ademais, pois, dignifican unha figura que para nós é fundamental. Diego Lorenzo Moura, Tenente Alcalde, vocero do Grupo Municipal, gracias por vir a COPE unha semana máis e explicar estas cousiñas todas a propósito do entroido e desa de nova situación que temos dende esta vindira madrugada, e dicir, as novas medidas que entran en vigor e que recuperan o consumo en barra, ampliación de horarios de hostelería e, bueno, un pouquiño voltamos a esa, a esa nova normalidade. Diego, gracias. Moitas gracias a vos e moi boa fin de semana. Boa fin de semana.